A Corporación de Boiro aproba de forma inicial o orzamento para o 2024 superaría os 17 millóns de euros que se repartirían en diferentes ámbitos. O Salón de Plenos da Casa do Concello de Boiro acolle onte pola tarde a sesión plenaria correspondente ao mes de xuño. O primeiro en tratarse foi a proposta do Goberno Municipal para o orzamento do actual exercicio. Preséntase un orzamento neste primeiro punto para a súa aprobación nivelado de ingresos e gastos por importe de 17.367.000 euros. Os ingresos estimanse de xeito prudencial atendendo ao criterio da Caixa. Os ingresos correntes medran un 9,37 gracias, por un lado, a unha maior previsión na recadación do vicio, tamén pola decisión de dedicar parte do post da Diputación ao gasto corrente. Para o capítulo de gasto de persoal, este orzamento destina o 38,35%, un total de 6.660.818,67 euros, no que se incluía a subida pactada cos sindicatos do 2% que está pendente de aprobación por parte do Estado tamén. Quen detallou máis aspectos do que se recolle no orzamento, como capítulo de investimentos, bense servizos ou subvencións. Unha proposta que non tivo unha boa acollida por parte da oposición. Os orzamentos municipais teñen que ser a guía de actuación de calquer corporación municipal. Neste caso, un proxecto que vai a ser só impulsado por un goberno de maioría absoluta. O Pobo de Boiro depositou en vostedes esa maioría absoluta e o primeiro incumplimento é precisamente en que cando non había nada que pudera limitar a súa actuación de goberno, cando non había ningún tipo de impedimento para poder aprobar eses presupostos, bueno, pues nos traen ahora un presuposto a metade do ano que entre a fase de alegacións pues estaremos pues xa no último trimestre do ano. Mentres que a representante do BNG, Raquel Suárez, apuntou que o orzamento vai de acorde á xestión do goberno municipal. Un chiste. Primeiro, refliten a falta de ideas que teñen vostedes para Boiro. Non é concebible que un goberno de maioría absoluta que debera de ter as ideas máis claras que ninguén, porque o teñen todo moi fácil, e sen embargo, non saben o que queren facer. Van improvisando. Vemos que non hai ningún plan, nin a medio, nin a longo prazo para Boiro. Pero vamos ao concreto. Eu quero ir ao capítulo de investimentos. Salen en roldas de prensa anunciando un investimento para este ano de 1.250.000 euros. Ben. Pero, home, digan as cousas claras, porque deses 1.250.000 euros, 737.000, xa vostedes fixaron un anuncio cando foron ao POS. Pola súa banda, o voceiro dos populares, Fernando García Diéguez, recordou que a proposta de orzamentos para 2024 chega fora de prazo a pesar da maioría absoluta do executivo local. Os presupuestos pobres, falta de inversiones necesarias para Boiro e para os boirenses, iso lo que demuestra es que non existe un proyecto para Boiro, e refleja este presupuesto unha situación económica preocupante, que son incapaces de atajar el gasto desbocado que tienen y que los llevará a seguir subiendo tasas e impuestos a los vecinos en los próximos años. El anexo de inversiones parece el timo del tocomocho. Algunas pinceladas ya han dejado los compañeros, ¿no? Y ya lo mejor, ¿no? He visto magia económica financiera o ilusionismo presupuestario, ¿no? O documento foi aprobado de forma inicial por 9 votos a favor do PSOE, 5 en contra de PP e Boiro Novo e 2 abstencións do BNG. Tamén se deu luz verde a aprobación do ditame sobre a resolución de alegacións e a aprobación definitiva da modificación puntual número 1 da RPT.